falar de cultura non pode ser falar dunha serie de eventos que se poidan programar ao longo do ano, ou efemérides, ou festas, sino que ten que ser algo que vaya moito máis alá, porque a cultura dá vida na cidade e é sobre todo unha ferramenta de cohesión social, vertebradora da comunidade, da veciñanza e sobre todo a base necesaria para a formación e a transformación da cidadanía, da vida das persoas, desde esa calidad, desde ese benestar que achega sempre asegurar ese dereito á cultura. Queremos facer da cultura precisamente nesta cidade, na Coruña, unha marca propia como cidade creativa, porque somos perfectamente conscientes e sabedores do potencial creativo en todas as polas desta árbore xa milenaria que é a cultura galega que ten nesta cidade.